O pasado día 19 chegaba unha boa nova ao Bispado de Ourense, unha boa nova relacionada con don Francisco, a quen a partir de agora podemos chamar Monseñor, non? Pois así é, digo, a boa nova que efectivamente chegou o martes 19 na mañá. Eu estaba traballando no meu despacho, son o teléfono móvil, unha persoa que che dice, pregúntase se ti eres don Francisco Prieto, contestas que sí, e agarde un momentiño que quere falar con vostede o nuncio da súa santidade en España. Nese momento, pois, a reacción, efectivamente, estremece non cabe duda, ante esa chamada que un sabe a través das palabras do nuncio en España, Monseñor Bernardito, moi simpático, moi cordial, pero que sabes que está introducíndote o que nun momento determinado dice da seguinte forma, máis ou menos, pois que o Santo Padre Francisco ten pensado a usted nomealo como arcebispo, perdón, como obispo auxiliar electo da Archidiócesis de Santiago de Compostela. Son eses momentos, pois, queda un estremecido, realmente, quedas mudo. ¿Cómo está usted? Dice, me quedé mudo, señor nuncio, y tal cual. A partir de entonces comeza todo un proceso onde o seu apoio máis importante, igual que ata ahora, porque era un dos seus homes de compañía, é o propio bispo de Ourense, non? Efectivamente, a partir dese momento, o señor nuncio na tarde fai yo unha vez que fai a aceptación, que tes que facer a expresa dirixida ao Santo Padre Papa Francisco, pois il ponse en contacto co bispo, co meu bispo, don Leonardo, e co arcebispo de Santiago, don Xulián, e a partir dese momento, pois, evidentemente, don Leonardo convírtese para min na persona que podo falar libremente durante eses días, en compañía, escoita, axudarme, ir botándome unha man en como ir dando pouquinho a pouco eses pasos que tes que vivilos no silencio e na discreción hasta que aconteceu na mañá do xoves 28 a comunicación ás 12. Xoves 28, día de Santo Tomás de Aquino, non foi porque sí elexido ese día. Efectivamente, non foi porque sí. O señor nuncio, na conversa que tuve con el o martes pola mañá, vía telefónica, pois preguntan, bueno, en que momento pensa usted que sería oportuno? Ten algunha data significativa? Non sabía, quizás o seu cumpleanos. Dixe, pois vamos ter que esperar moito, que eu nací no mes de agosto, non? Por suposto. Dixe, mire, pois acábaseme de ocurrir, neste momento nos que estamos, eu fun profesor do seminario durante moitísimos anos, 20 e pico anos largos. A festa de Santo Tomás de Aquino é unha festa moi celebrada, é o patrón dos estudios teolóxicos, universitarios, festa que este ano, lógicamente, non vai ter lugar, pero de haber unha data sería significativa porque iso é unha faceta moi importante da miña vida, a docencia no Seminario Maior, no ámbito da teoloxía, e, por tanto, pois pareceme oportuno, lo comentaremos, e efectivamente quedou confirmada esa data, e ese foi o motivo. Que etapa comeza para vostede agora mesmo? Moi distinta a de agora? Outras responsabilidades? É un cambio moi grande, non cabe duda, aínda que é verdad, como dicía moita xente onte, non te vas tan lonxe, estamos pegadiños a Santiago de Compostela, o sea que eso é evidente, pero un cambio no que te tens que ir desarraigando desta terra fermosa, desta terra ourensana na que eu nacín, nesta cidade, e de todo o que che rodea, en canto a persoas, xentes, amigos, compañeiros, pero estaremos aí cerca, pero non cabe dúda que o cambio está aí, porque a partir do mes de abril, pois a miña presencia cotián terá que ser na Arquidiócesis de Santiago de Compostela. E despois, a faguer, non solamente isto é un traslado, unha mudanza, que tamén o é, no sentido material, senón tamén é unha mudanza interior, vital, espiritual, un saber que asumes unha maior responsabilidade e, por tanto, un maior servicio. E iso é un reto. Vostede é un coñecedor das parroquias do rural ourensán. O rural preséntase como un hándicap para a Iglesia porque, o mesmo que nos afecta aos demais, o despoboamento tamén lle afecta á Iglesia. Como se vai abordar eso? Cree que é un punto a favor que sumou no seu nome, a hora de ser elexido? Pois non sei o que sumou, porque son os procesos previos, diríamos, de coñecemento do candidato, no cual, efectivamente, búscanse unha serie de perfiles, indaganse se respondes a eles. Non cabe duda que tamén, cando se pensa nun perfil, é coñecer, de alguna forma, como diríamos, na linguaxe, o terreno, E o terreno na Ourense, a parte da cidade, que é a maioría da diócese en canto a poboación, o resto é a dispersión de moitas das nosas parroquias, como tamén pasa na Arquidiócesis de Santiago de Compostela. A Arquidiócesis de Santiago de Compostela non somente é Santiago, non só é Coruña e Pontevedra, tres grandes cidades, é tamén un arco mariñeiro de moitas vilas, é moito mundo rural no interior, que tamén como en Ourense e como en Galicia está vivindo un despoboamento moi notable. Se me permitides, en Ourense estuvemos durante estes anos e estamos nunha experiencia de traballo sinodal, de asamblea, de reflexión, en un estudio previo que facíamos para coñecer a realidade das parroquias.
sobre todo as parroquias do rural, chamou a atención un dato que nos chegaba, é que a maior das pobrezas non era nin a económica, quizás, porque gracias a Deus as pensións dos nosos maiores están aí, e no campo ainda podes vivir, verdad, con certos recursos, a soidade. A soidade, creo que é das grandes pobrezas que tamén temos no rural, a soidade dos nosos maiores, que tamén se dá no ámbito urbano, pero dos nosos maiores, naquiles povos onde a mellor antes eran moitos veciños e agora chega a tardía, sobre todo no inverno, cada un na súa casa e decían sentirse sós, o cual é unha pobreza a ter en conta xunto co fruto do despoboamento e da falta de xente. Temos un gran reto como Igrexa e como sociedade en Galicia neste terreo, non cabe duda. Hai outro reto que é afrontar a pandemia, a Igrexa non pode ser allea á pandemia. De feito, están respostando a través de entidades como Cáritas, non? Non cabe dúda, desde o primeiro momento, A miña experiencia foi en Ourense, vai facer un ano, en marzo do ano pasado, e ao cabo de apenas unha semana de días de comenzar o confinamento estrictos que estuvemos sometidos, dende o comedor de Cáritas comentáronos que doblouse, triplicouse o número de usuarios. Revelador. Un dato obxectivo, pero tremendo da situación que estamos vindo. As Cáritas parroquiales, eu que estou na parroquia de San Pío X de Mariña Mansa, pois aí tamén descubrimos de repente a demanda crecente de xente do máis necesario, o sea, roupa, alimento, porque claro, supuso para moita xente perder o emprego, a situación que levou a pechar o comercio, etc. E, por tanto, a Iglesia aí estuvo presente, chámase Cáritas, chámanse os voluntarios que están aí, chámase o reparto de alimentos, chámanse acompañar, porque había tamén moita soidade, coller o teléfono, como estades, como se encontra, como está usted, que necesita, que lle podemos axudar. A Iglesia é o rostro de Cáritas en rostros concretos de xente e que tenemos que estar aí, porque eu penso que a parte do momento que estamos vivindo, que pide unha responsabilidade pois social, sanitaria, que estamos nun momento ahora mismo crítico e difícil, estamos vivindo prácticamente un confinamento, podemos decir, non? Na nosa terra galega, a responsabilidade social e a Iglesia ten que estar aí, con todas as entidades que neste momento están facendo un esforzo no que temos que como sociedade sair adiante, e a Igrexa codo con codo botando unha man, certamente. Ou as dúas, realmente. Ten medo ou algunha dúda con respecto a esa perda do contacto máis persoal cos feligreses que vai supor ir ascendendo? Sí, pode ser un medo, estou moi acostumbrado e gústame estar no medio da xente, gústame estar, saudar, compartir, escoitar, a broma, o sorriso. Eu entendo que quizáis eso cambia na miña, non ten por que cambiar en canto co ministerio, si supón a maior responsabilidade, e cara a eles, cara aos feligreses, a xente de Santiago, vame ver como o seu bispo auxiliar, pero tamén ao mesmo tempo quero que me vexan como cercano, porque mira, canto maior é a responsabilidade, na Iglesia temos que tener algo moi claro, ten que ser maior o servicio. E aquelas palabras do Evangelio, que son casi as palabras adquiridas hasta no uso social, de que os primeiros teñen que ser os últimos, é unha lección que pido a Deus aprendela día a día e que a xente mo ensine. A nosa xente galega, que é moi sabia, moi sinxela, moi fonda, eso aprecia moito. O gallá sexa capaz de aprender que, sabendo que estou chamado a unha responsabilidade maior, teño que exercer un servicio e unha cercanía inda maior e máis intensa. O seu nome non estaba nas quinielas, pillounos por sorpresa aos medios, sobre todo os medios de Ourense, que nos levamos unha grata alegría. Como vai todo ese proceso? Un postúlase? Non se postula. Os procesos habitualmente son propostas que fan, sobre todo os señores obispos, o obispo de cada diócesis, os obispos dunha provincia eclesiástica, como este caso de Santiago de Compostela, propóñense unhos candidatos, unhas ternas nas cuales, vaise vendo a partir de aí, se ve que é unha proposta seria, que un candidato que pode dar a posibilidade de un perfil de ser chamado ao ministerio episcopal, pois a partir de aí, si se ve, comeza un proceso de informes moi extenso e moi intenso, no que informan pois, os sacerdotes da diócesis, que teñen responsabilidades na diócesis, os laicos tamén, toda a xente que te poda coñecer. Esténdese unha rede de información, diríamos, na que igual, claro, hai que coñecer, e quen van coñecer mellor a esa persoa? Aqueles que están con el día a día. Informes secretos, que envían desde a nunciatura, e o señor nuncio vai nos recollendo, cos seus colaboradores, vaise perfilando, vaise vendo, esos informes fan asomar, pois, o obispo da diócesis rubrica, e un proceso que despois se envía como un expediente a Santa Sede, na congregación de obispos deciden, e ao final o Santo Padre o que dice ante os candidatos que se presentan Eso diríamos a grandes rasgos, que recoñezo que descoñezo moitos, diríamos, detalles de como é o proceso, pero basicamente así. É un proceso no que o candidato vive alleo a él totalmente. Eu teño que recoñecer que vivín alleo a él. A mellor enteraste despois dun tempo que houbo tal informe que dixo de haber, pero
certamente lévase cunha Mellor, discreción. menos nerviosismo. E eu agradezo moito non haber estado nestes rumores, non? Que hoxe tamén, pois, oye, dada a facilidade que temos dos medios, das redes, dos blogs, dos foros, dá moita tranquilidade, non? Porque sabemos que cando a veces asoman en outros ámbitos tamén institucionales, non? Candidatos posibles, pois sempre se someten ao xuicio mediático das redes que a veces é complexo, non? É difícil. Esa paz agradecina moito. Diríamos a sorpresa da chamada 19, pero a paz anterior tamén faite sentir tranquilo. Bueno, esa tranquilidade acabouse, agora empeza esa nova etapa. Monseñor, moitísimas grazas por atendernos, e eu voulle decir o mismo que lle decía onte o bispo. Alegrámonos de que vai a ser ordenado bispo auxiliar de Compostela, pero sentimos a perda de don Francisco en Ourense, porque era unha cara moi alegre e alguén que sempre nos facilitaba moito o traballo. Moitísimas gracias a vos e a Telemiño, porque con vos, efectivamente, estuvestes cerca, dístenos a posibilidade de que tamén o que se facía desde aquí, desde o Bispado, etc. Todos os acontecementos nos que participei, e sempre con gusto, porque a vosa labor nos medios de comunicación social é moi importante no divulgar, no facer chegar, e desde aquí un saludo garimoso a que será sempre, sempre a miña terra, esta terra da chispa, que é a terra de Ourense. E espero que esa chispa en Santiago se que van recibir e que van a axudar a dar outra chispa, pero esta lévase sempre, non nos esquecemos. Moita sorte. Moitísimas gracias.